Estou en Lisboa, no Museu Calouste Gulbenkian, unha das institucións culturais máis importantes de Europa. E estou aquí para visitar a exposición Tesouros Reais, que en moi pouquiñas semanas se poderá ver en exclusiva para España na Cidade da Cultura. Acompañádeme e vamos botarlle un ollo. Ainda que non está en Europa, Xerusalén foi unha cidade fundamental na política europea porque é o centro de devoción do cristianismo. Por ese motivo, algo que se nos conta nesta exposición, en Tesouros Reais, foi como todos os reis e raíñas de Europa querían congraciarse con Xerusalén. O que vemos nesta exposición son precisamente os agasallos e os obxectos de grande luxo que reis como Felipe II, como Luis XIV, como João V de Portugal, enviaban constantemente a Xerusalén como prezados agasallos para ser recordados e tamén para, de alguna maneira, estar presentes políticamente na cidade máis importante do cristianismo. As mellores obras de arte, textil, ouribería, verdadeiras xoias que non estaban pensadas para ser vistas polos seres humanos, senón que, en realidad, estaban pensadas para ser vistas por Deus.